Bueno, boa tarde a todas e a todos. Vamos dar inicio ao pleno ordinario en fecha 20 de xunio do 2024 ás 20 horas. Antes de nada, excusar a concelleira do Partido Popular, Alba Ferreiro, que por motivos laborales non pode asistir no día de hoxe. O primer punto do orden do día é o expediente 155/2024, aprobación do ditame sobre a aprobación inicial dos orzamentos xerais do Concello de Boiro para o exercicio 2024. O primer turno de intervención. Si ten a palabra. Bueno, pois boa tarde a todas e a todos. Este é un dos plenos, ou debera de ser un dos plenos máis importantes do ano, o que sí que, evidentemente, tería que celebrarse en outro momento do ano e non no momento no que estamos agora ao pé do verán, non? Os orzamentos municipais teñen que ser a guía de actuación de calquer corporación municipal. Neste caso, un proxecto que vai a ser só impulsado por un goberno de maioría absoluta, que é a que teñen en estes momentos o goberno municipal. Como dicía, é un documento que tería que haberse presentado porque é un presuposto, é dicir, que ten que estar presentado antes de comezar o ano, e a pesares de que o ano pasado se trouxo o presuposto xa rematando o ano, en aquel momento había a excusa de que fora un ano electoral, de que non había maioría absoluta, de que non había o apoio suficiente para poder aprobar estes presupostos, pero agora, neste ano 2024, esas excusas xa non lle valen. Vostedes lle dixeron aos veciños e veciñas que o Partido Socialista necesitaba unha maioría absoluta para poder facer e desfacer e para poder traer todos os proxectos que necesitaba o pobo de Boiro. O pobo de Boiro depositou en vostedes esa maioría absoluta e o primeiro incumplimento é precisamente en que cando non había nada que pudera limitar a súa actuación de goberno, cando non había ningún tipo de impedimento para poder aprobar eses presupostos, nos traen agora un presuposto a metade do ano que entre a fase de alegacións estaremos xa no último trimestre do ano iniciando a ejecución do presuposto, non? Pero, ademais, dixéramos, se tardan en traer este presuposto e así, por unanimidade, neste caso, polo conxunto da oposición, na valoración que se facía deste primeiro ano de mandato, quedaba constatado que esa era a eiva máis importante que tiña o goberno municipal neste primeiro ano de legislatura, vemos como, a pesar de haber tardado tanto en traer, todo aquelo que non estaba arranxado por non ter maioría suficiente, siguen pecando e traendo os mesmos erros e cometendo os mesmos erros que cometían no pasado, non? De aí vese perfectamente que os tres problemas que sempre se lles está dicindo que a lei lle exixe que teñen que acometer, como pode ser levar un plan de contratación, elaborar un plan estratégico de subvencións ou elaborar un plan de inversión a 3 anos, isto que ao fin e ao cabo é esa previsión que vostedes teñen toda a capacidade do mundo para podelo facer, porque teñen un montón de xente dedicada neste Concello para levar a cabo esta actuación, teñen un montón de dedicacións exclusivas, alcalde, de Hacienda, de Cultura, de Deportes, medio de servicios sociais, dúas persoas do gabinete, teñían todo suficiente para poder elaborar esa planificación do conxunto da legislatura e vemos como volven a pecar unha vez máis en esta limitación e a hora de facer esta previsión a longo prazo do que son os recursos de todos e de todas. Pero non é capricho cando a lei lles obliga a facer determinados plans de previsión, non é un capricho, está na propia lei. Está na propia lei cando se di que hai que elaborar un plan de contratación, non é por capricho da intervención municipal ou por capricho dunha lei, non, porque precisamente iso permitiría que os
provedores cobraran en tempo e forma. Eso permitiría que houbera un control do gasto. Eso permitiría que os gastos e os cartos dos veciños e das veciñas de Boiro estuveran a bo recaudo e foran o máis eficiente posible a hora de prestar servicio. Non é un capricho da lei, sino que é unha obriga precisamente para que cada trimestre que nos traen vostedes os resultados e o que tardan en pagarlle aos provedores municipales, pois se minorara gracias a esa previsión e ese plan de contratación. Cando fala a lei de que hai que elaborar un plan estratégico de subvencións, non é tampouco capricho, é porque precisamente os clubs e as asociacións e as entidades teñen que ter unha previsión a longo prazo, porque eles tamén necesitan facer unha previsión a longo prazo. E agora que dispoñen dunha maioría absoluta, que dispoñen desa maioría absoluta a 4 anos, agora en este momento van a salto de mata, en vez de facer unha planificación a longo prazo, pois o fan en función de que o que veña ou que non veña e ter que vir os clubs todos os anos pois polo Concello a mendigar ou a pedir ou a instar a que se lle axude económicamente cando precisamente o que necesitaban é ter unha estabilidade e unha planificación a longo prazo. Do mesmo xeito, cando volven a incumplir tamén o plan de inversión de actuacións de obras a realizar no período de 3 anos, que tamén o di a lei, non é ningún capricho, pois precisamente é para rentabilizar e ser capaces de facer unha mellor planificación do gasto público nas obras do noso Concello. E digo isto porque tamén, a pesar de que hai actuacións no presuposto que vostedes traen, hai tamén moitas outras que están olvidadas e esquecidas nos caixóns deste Concello. Porque fai menos dun ano, cando eu formaba parte deste goberno, para nós era unha prioridade a municipalización da piscina municipal. Era unha prioridade a ampliación da piscina municipal, a creación dunha zona de graderío, a creación dunha zona de salas multideportes que eran importantísimo. E non era capricho desta concelleira, sino era unha necesidade deportiva nese Concello que acordáramos cando estaba no goberno con vostedes. Non se veu nada máis desa municipalización. E mesmo esta mesma legislatura, a primeira moción que trouxe neste pleno era continuar ca municipalización. Crear a comisión de seguimento para facer esa municipalización da piscina. En 9 meses que se creou esa comisión, que se aprobou neste pleno, na que eu, a pesar de que non teño dedicación exclusiva como vostedes, ni unha soa vez chamaron a esta concelleira para dicir nada ou para ver o estado no que se atopaba esa municipalización da piscina municipal. Ni unha soa palabra, ni un só número, ni un só euro, ni unha soa intención neste presuposto municipal que debe de ser o que debe de guiar a actuación de goberno. Iso quer dicir que o teñen esquecido en algún caixón deste Concello. A ampliación do agar de piragüismo, esquecida totalmente. Un ano despois non sabemos nada desa actuación, que ademais había unha subvención da Diputación Provincial para cometer esa actuación. Non sei a que se espera. A dotación do parqué para o club de piragüismo o club de patinaxe deste Concello, que quedou adxudicado en marzo do ano 2023 e que a día de hoxe tampouco se sabe nada, nin se ve nada neste presuposto. Había que facer 4 actuacións de melloras, de eliminación de certas umidades e así se lle fixo saber ao goberno municipal e non sabemos absolutamente nada. Para sacar fotos sí, pero para facer as actuacións e mellorar as necesidades do deporte do noso Concello non. O mesmo coa ampliación do pabellón de Santa Baia, que tamén había unha subvención da Consellería de Deportes para esta actuación, tampouco para o Club de Baloncesto se moveu ni un só
euro ni unha soa palla para poder mellorar esa actuación, xa non digamos máis de outros proxectos que estaban encima da mesa, como a ampliación da rede do carril bici, a pista Puntrack, que tamén se trouxera a pleno na pasada legislatura e que non volveron a retomar este proxecto, ou a rehabilitación integral das colonias, que ten xa proxecto técnico, que ten tamén as autorizacións de costas para facer esa actuación e está en este momento no caixón. Pode haber outras actuacións neste presuposto, pero hai todas estas que foron impulsadas, que de aí a necesidade de facer esa planificación e que están esquecidas e que están abandonadas por un goberno que parece ser que o deporte, e cando digo deporte é un exemplo de moitas outras cuestións que tamén teñen esquecidas, e que non teñen previsto nin se acordan neste documento que se supón que teña que ser a orixen e a planificación deste goberno. Igualmente, hai varias propostas encima da mesa que levanse prometendo de forma innumerable, como pode ser no colexio de Cespón, esa mellora para os autobuses escolares e para a mellora de seguridade vial no colexio de Cespón, ou mesmo tamén a famosa circunvalación, que tampouco en esa planificación a 3-4 anos, como debe de ser unha legislatura, tampouco se lle ocorre a vostedes telo en conta. Neste sentido, tendo en conta que ustedes teñen a maioría suficiente para respaldar ese presuposto no que, baixo o meu punto de vista e baixo o punto de vista de moitas das persoas que falan e que se dirixen a mí, que están preocupadas por determinadas actuacións que quedaron no caixón, evidentemente, ustedes son responsables da súa planificación, da súa falta de planificación, e non contarán, por suposto, co respaldo cómplice sería, neste caso, desta concelleira. Moitas gracias, señora Torrado. Señor Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, traen vostedes a este pleno de hoxe o orzamento para o 2024. Recordamos que veñen aí as festas de Boiro, que xa vamos a estar no mes de xullo. Bueno, isto é outro tema. Analizando o orzamento que nos presentan, pois entendemos dende BNG que é un orzamento moi acorde á súa xestión. Un chiste. Primeiro, refliten a falta de ideas que teñen vostedes para Boiro. Non é concebible que un goberno de maioría absoluta, que debera de ter as ideas máis claras que ninguén, porque o teñen todo moi fácil, e, sen embargo, non saben o que queren facer. Van improvisando. Vemos que non hai ningún plan, nin a medio, nin a longo prazo para Boiro. Pero vamos ao concreto. Eu quero ir ao capítulo de investimentos. Salen en roldas de prensa anunciando un investimento para este ano de 1.250.000 euros. Ben, pero, home, digan as cousas claras, porque deses 1.250.000 euros, 737.000 xa vostedes fixaron un anuncio cando foron ao POS. Xa son obras que se aprobaron no POS, xa non é ninguna sorpresa para os veciños e veciñas de Boiro que vayan a facerse de inversión esas obras, porque xa foron no POS. E entón, se a 1.250.000 lle restamos os 737.000 do POS, quedarían para investimentos 500.000 euros. E digo quedarían porque non quedan. Non quedan, porque deses 500.000 euros, bueno, vamos a ver o que vai de recursos propios, que en teoría son 500.000 euros, pero ni sequera son inversións. Moito destas actuacións son mantementos. Seguridade de espellos e sinais, mantemento, mellora de accesos, mantemento, cuberta do pabellón da piscina un fin de obra, renovación de colectores, mantemento. O único investimento real, pois, se vamos a senso estricto, sería a rehabilitación da vivenda unifamiliar da Avenida de Compostela, 61.000 euros, e despois a famosa obra do lavadoiro de Comoxo. A famosa obra do lavadoiro de Comoxo que, señores e señores, presentan vostedes aquí ca cara dura cun investimento inflado, porque como non teñen cartos, veñen aquí a rirse da xente. Porque meten como investimento esta obra do lavadoiro de Comoxo, que costa de total 323.000 euros, que se vai a financiar 106.000 euros con pos da Deputación, e os 216.500 euros restantes non existen.
Non existen. Traen vostedes de investimento a obra máis cara, 323.000 euros para que non teñen financiamento. Sí, unha parte, 106.000 euros que vai ir con cargo de habitación, pero o restante deses 323.000 euros, os 216.500 que faltan, e recolleno vostedes na súa proposta, di textualmente, declarar non dispoñibles 216.542 que financia a obra do acondicionamento do entorno do lavadoiro de Comoxo, en tanto que dependerán do efectivo incremento das achegas da participación en tributos do Estado cara ao ano 2024 que foi anunciada polo Goberno, pero aínda non está aprobada. O sea, que traemos investimentos a un orzamento en base a un anuncio. Traemos castelos no aire, entón. Porque, home, vostedes eu non o dubido, terán moito colegueo co señor Pedro Sánchez ou ca ministra María Jesús Montero, que foi a que fixo este anuncio, pero dubido moito que con esa confianza que vos teñen co Goberno Central saiban cando se van a aprobar estes PIE, estas participacións de ingreso do Estado, dubido moito, porque é un incremento, é un anuncio que fixo a señora María Jesús Montero o 11 de decembro, cando veo aquí a xuntarse cando se xuntou ca FEMP, ca Federación de Municipios e Provincias, e fixo ese anuncio. Entón, vostedes traenos unha obra aquí para este ano que a maior parte dela se vai a pagar con un anuncio do Goberno do Estado, con un anuncio, pero vostedes veñen aquí a rirse da xente. É que é grave, é grave. Porque, home, eu que saiba, como dixen antes, estamos no mes de xullo, vamos a estar, faltan poucos días. Dese anuncio non se sabe, non se volveu a saber nada. Este anuncio é do mes de decembro, repito. Veñen vostedes aquí a rirse da xente. O sea que, claro, querenlle vender a moto aos veciños de Comoxo de, por fin, despois de tanto tempo, por fin, vamos a meter esa obra, pero a ver como lle din que esa obra non se vai a facer este ano, porque, claro, entre que se aproban os PIE, entre que chegan aquí ese incremento, entre que se licita a obra, entre que tal, é que esa obra é imposible facer neste ano 2024. É imposible. Eu non sei se pensan que a xente non sabe ler ou que nos toman por parvos, de verdade, eu non sei como teñen a cara dura de meter esta obra sin ter os cartos neste orzamento. Porque, ademais, a cuantía que falta non é menor, non son poucos cartos. Quero ir a outro capítulo de nominativas. Outra vez, nominativas a entidades privadas, sin criterios, non sabemos en base a que vai o reparto, porque a esta entidade tanto, a esta outro, porque podemos pensar, como non hai uns criterios obxectivos, non hai uns criterios xustos de reparto, podemos pensar que vai por amiguismos ou por clientelismos, podemos pensar, porque como ninguén nos dixo baixo que criterios se distribúen as nominativas, pois sempre nos quedará esa dúbida. Quero dicir tamén que é un orzamento que non respeta e non responde ás necesidades dos veciños. E quero explicar por qué. Aquí, a principio de curso, en pleno inverno, presentouse por rexistro unha serie de sinaturas de usuarios e usuarias da Galiña Azul pedindo unha cuberta para a Galiña Azul porque non hai maneira de salir dali sin que unha criatura se molle, porque non hai onde abrigarse, non hai onde meterse unha vez que sales portas para fora, non tens posibilidade de abrir un paraguas sin mollarte. Ben, presentáronse esas firmas, os usuarios e as usuarias da Galiña Azul non tiñan resposta. E como non obtiveron resposta deste goberno, pois o Bloque, como organización política que está respondendo ás necesidades da veciñanza, presentou unha solicitude por rexistro, un escrito, instando a que se fixera esa obra. Fai 2 meses, vimos na prensa que falaban desa obra, e saleu na prensa que, bueno, que a Xunta, que era un edificio da Xunta, pero como o mantemento era dos concellos, pois que estaban en negociacións co Concello de Boiro para que esa obra fose unha realidade. E dicían textualmente, dentro do Concello, trátase de unha reforma maior que se ten que incluir nos orzamentos municipais. Donde está esa obra nos orzamentos? Porque ao mellor eu non a vin. Necesidades para Boiro. Unha obra que tiña que ir nos orzamentos porque era unha reforma maior, según vostedes, pero eu nos orzamentos non a vin. Moito mantemento, moito obras castelos no aire, como a de Comoxo, sin ter os cartos, pero as necesidades da veciñanza están sin atender. E, bueno, co único que concordamos deste orzamento, pois é co capítulo 1, co capítulo de personal. E por que concordamos? Porque se recolle, pois, ese incremento nesa partida para que parte do personal
deste Concello poida recuperar, poida recuperando as súas retribucións. Alegrámonos deso, alegrámonos de que vai ese incremento nese capítulo e alegrámonos de que por fin vostedes cumplan con algún acordo que é o acordo que chegaron co comité. Entón, alegrámonos polo menos de que eso sí se recolla. Muchas gracias, señora Suárez. Señor Díaz, segunda. Señor Ruiz, ten a palabra, primer turno. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Preséntase un orzamento neste primeiro punto para a súa aprobación nivelado de ingresos e gastos por importe de 17.367.000 euros. Os ingresos estimanse de xeito prudencial atendendo ao criterio de caixa. Este orzamento do 24 medra con respecto ao exercicio anterior nun 3,02%, unha cifra un pouco inferior ao IPC, que foi no ano 23 do 3,3%. Os ingresos correntes medran un 9,37 gracias, por un lado, a unha maior previsión na recadación do oficio, tamén pola decisión de dedicar parte do post da Diputación ao gasto corrente. Para o capítulo de gasto de persoal, este orzamento destina o 38,35%, un total de 6.660.818,67 euros, no que se incluye a subida pactada cos sindicatos do 2% que está pendente de aprobación por parte do Estado tamén. Ademais desta cifra, inclúese no orzamento a cantidad de 308.000 prevista ante un posible acordo de modificación da actual RPT que se está a negociar estes días. Para os bens correntes e os servicios, adícase un 43,32%, un total de 7.523.678,57 euros. E para a inversión, o 7,19, un total de 1.250.392,65. Entre as inversións máis destacadas, os proxectos xa coñecidos do POS, como son o pavimento e mellora na seguridade vial da Costa de Espiñeira, parte do financiamento que faltaba para o campo da mina ou a renovación de pavimentos no rural, Coveliños, na Aspra ou en Pazos de Coroño, por indicar algúns deles. En canto ás subvencións e transferencias a outras administracións, estas acadan a cifra de 838.555,50, nas que destacan as adicadas un ano máis ás entidades deportivas, así como a colaboración cos dous clubes náuticos do Concello, que remodelan as súas instalacións da man do Concello, que a intención de poñer a Boiro en unha situación punteira no que a turismo náutico se refire. Por último, comentar que a débeda vívida, que era do 30,46 ao comezo da anualidade, rematará a mesma gracias a este orzamento nun 26,09%, moi por debaixo do 75% de débeda que permite a lei. Este orzamento presenta unha situación de superávit antes de axustes de 648.065,72 euros. Cumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria, cumpre cas obrigas que impón a regra de gasto e, como xa se dixo, cumpre tamén co límite de débeda financeira. É por isto que se solicita o voto favorable para a aprobación inicial do orzamento do Concello de Boiro para o exercicio 24 na contía de 17.367.000 euros. Enténdense as modificacións e axustes aprobados sobre o orzamento prorrogado, feita xa sobre este definitivo. Terceiro, aprobar as bases de execución do orzamento. Cuarto, declarar a non dispoñabilidade da cantidade de 216.542,16 euros, en tanto que dependerá do efectivo incremento das achegas da participación en tributos do Estado cara ao ano 2024. Quinto, aprobar o cadro de persoal. Sexto, establecer un período de exposición pública de 15 días para a presentación de alegacións e de non presentarse declararase aprobado definitivamente. E sétimo, contra esta aprobación definitiva poderá interponerse directamente recurso contencioso administrativo. Nada máis neste primeiro turno. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervencións. Ten a palabra, señora Torrón. Sí, bueno, eu tamén tiña que decir, Raquel, que eu cando escoitei tamén dixen, ostras, cando vin que había unha partida, hai unha suposta bolsa para o personal municipal, para o incremento da capacidade e a recuperación da capacidade económica do personal municipal, dixen, ostras, pois, bueno, parece unha medida axeitada, claro, pero despois eu pensei, claro, bueno, pois si teñen esa previsión para acometer esta inversión importante nos traballadores e traballadoras deste Concello, terían que traer a par do presuposto municipal esa RPT, porque previsións, partidas presupuestarias
para facer determinadas cuestións que se aproban no pleno, que as meten no presuposto municipal, pero que despois quedan sin facer, eu tamén podo dicir de todas estas as que dixen. O hangar de piragüismo tamén estaba aprobado no pleno, igual que va en este presuposto esta partida suposta para o personal municipal. Tamén se aprobou no pleno o parqué para o club de patinaxe, tamén se aprobou no pleno o edificio das colonias e, sin embargo, pois un ano e pico despois, pois non sabemos nada desto. Eu agardo que isto que propoñen vostedes e ter esta... Continúo. Sí. Vale. Eu agardo que non sexa así e eu espero, e así queda aquí grabado, que no momento no que sea esa RPT completa se trae aquí, donde se cubran todas as necesidades de personal do conxunto dos servicios municipais, porque temos claro que hai moitísimos servicios neste concello sin personal sin cubrir. Temos claro que está o Centro Social de Cabo de Cruz sin personal para poder atender ese Centro Social de Cabo de Cruz. Temos o Centro Social de Manqueiro, temos necesidades de personal no Departamento de Deportes, nas instalacións deportivas, na cuadrilla de obras. Cando este completa ese RPT e se dote económicamente, que non só sexa unha previsión para lucir. Cando sexa así, veremos se mo creo. Mentras tanto, pois, á vista dos antecedentes e do que está sendo este primeiro ano de legislatura deste goberno en maioría absoluta, pois a miña prudencia a hora de poderme creer nesta previsión que vostedes fan. E o meu apoio, aproveito para dicilo así, o meu apoio ao Comité de Empresa do Concello de Boiro, noraboa polo traballo que están desenvolvendo, e estaremos pendientes de que ese compromiso se execute o máis axiña posible e o fiscalizaremos como membro da oposición que son. Muchas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. No. Señor García Díaz, segundo turno. Ten a palabra. Boas tardes. Ya me extrañaba, A ver, ahora non pita. Sí, sigue pitando. Este debe... Pásame, no, porque se... Pero Torres no estaba. Y a Torres también se acoplaba. Se que has visto ao meu lado para que non se A ver, ahora parece que no, que funciona bien. Vale. Muy bien. Pues nada, boas tardes. Bueno, xa dixeron os compañeros de corporación, os presupuestos vienen fuera de plazo a pesar de la mayoría absoluta. Estos son os presupuestos pobres, falta de inversiones necesarias para Boiro y para los boirenses. Eso lo que demuestra es que no existe un proyecto para Boiro. Y refleja este presupuesto una situación económica preocupante, que son incapaces de atajar el gasto desbocado que tienen y que los llevará a seguir subiendo tasas e impuestos a los vecinos en los próximos años. El anexo de inversiones parece el timo del tocomocho. Algunas pinceladas ya han dejado los compañeros, ¿no? Y ya lo mejor, ¿no? He visto magia económica financiera o ilusionismo presupuestario, ¿no? Ustedes es el primer gobierno en incluir una obra en la que vamos a declarar indisponible la cantidad de 216.542,16 euros correspondiente a la aportación municipal del acondicionamiento del entorno del lavadero de Comoxo, y que dependerá del incremento en las aportaciones de la participación en tributos del Estado de este año 2024,
y que fue anunciada por el gobierno de Pedro Sánchez, que sabemos que nunca miente, pero aún no está aprobada. Mentir no miente, pero sabe que puede cambiar de opinión, ¿no? Entonces, como tampoco están aprobados los presupuestos y esa participación, los tributos de los estados, tiene que ver con esos presupuestos que también ha anunciado en el mismo anuncio de que no va a haber presupuestos este año, pues bueno, queda todo eso en el limbo, por eso hablamos de desilusionismo presupuestario. Este es un presupuesto dopado, con más de 569.155 euros y 34 céntimos del POS que un año más se destina a gasto corriente por ser incapaces de corregir el gasto desbocado que tienen en la gestión diaria del concello. 569.000 euros que ayudarían a realizar otras importantes obras para el bienestar de los vecinos. Eso es lo que sería si ustedes hiciesen una gestión eficiente del gasto. Advierte la interventora que, vista la evolución de los ejercicios económicos a 31 de diciembre del presente ejercicio, quedarán en el cajón la nada despreciable cantidad de 1.192.468 euros en las llamadas facturas de Doqueixón, que es la media de los últimos 4 años, ¿no? Esa cantidad, la interventora considera que es la media de lo que viene haciendo los últimos 4 ejercicios, pueden ser o pueden ser menos, pueden ser más o pueden ser menos. Suponemos que no debe ir muy desacertada la señora interventora. En el año 2023, una vez solicitado un préstamo para pagar más de 1.400.000 euros en facturas, quedaron en el cajón 689.512 euros con 16 céntimos de facturas sin pagar. Lo ponen los informes de intervención. Eso sin contar aquellas que fueron presentadas a partir del 1 de enero de obras ejecutadas en ese ejercicio. Veo que ve usted que se sonríe y asiente. Inversiones de este presupuesto, o el timo del tocomocho. Nos proponen un anexo de inversiones por importe de 1.250.392 euros con 65 céntimos. Pero esto no es exacto. A pesar de que, como todos sabemos, el papel lo aguanta todo, una partida de la obra del lavadero de Comocho se considera indisponible, que junto con la aportación del POS de la Diputación hace que esta obra se eleve a 323.194,90 céntimos. Es decir, que si descontamos esa obra, por cierto, la de mayor importe, nos vamos a un anexo de inversiones de 927.197,75. Está muy bien que ustedes nos manden esto, que es el anexo de inversiones, firmado digitalmente, y lo que es un poco ya torticero, a mi entender, que los resultados en los arrastres, ustedes al final de la columna donde pone aquí recursos ordinarios, sumen 296.000 euros. Aquí, al final, pueden ustedes verlo, tienen ustedes copia todos los concejales. En la aportación de la Diputación son 737.346.000. A mí, sumar 296 y 737 nunca me dan 1.250.000. Pero bueno, a ustedes parece que sí. Esto suma 927.197,75. Esas dos cantidades. Miren, como decía, nos vamos a una inversión de 927.197,75 euros. De este anexo de inversiones, 184.778,59 son para seguir sumando crédito para la obra del campo de fútbol de Lampón, que con el crédito inicial aprobado en el POS 2023 de 673.325 ya suma un total de 858.104 euros, ¿no? Partida que veremos si es suficiente, pues nosotros entendemos, ya lo dijimos en su momento, que es insuficiente, pues nosotros calculamos que se irá al 1.100.000 aproximadamente. Y sobre todo teniendo en cuenta que este POS se ejecutará como muy pronto por los plazos, abril, se podrá empezar a licitar abril, mayo del próximo año, por los plazos, mes arriba, mes abajo, con los incrementos de costes, etcétera, etcétera. Bien. Entendemos que esta obra, ya que había una indisponibilidad que pusieron ustedes para adornar los presupuestos, les quedaban a ustedes de la Diputación 106.000 del lavadero de Comocho,
que corresponde, por cierto, al POS adicional, tanto la partida que va para el campo de fútbol de Escarabote como la del Lavadoiro, con lo cual se puede cambiar en cualquier momento, como ustedes bien saben, casi debían haberla ya incluido en la del campo de fútbol de Escarabote, ya posiblemente ya tendrían una partida próxima a lo que podría ser el coste definitivo, y no haber hecho esta magia presupuestaria con esos 216.000 euros y haber quitado esa obra. También me he perdido ahora con esto, pero bueno, vamos a seguir. También este anexo de inversiones, una vez ajustado la partida que dejan ustedes a la palabra de Pedro Sánchez, refleja que su gestión se queda en repartir el POS, que nos mandan todos los años de la Diputación, en esta ocasión 737.000 euros, y aportar 296.504 de fondos propios del Concello, pues para pagar alguna obra ya realizada y poco más. En resumen, su gestión de los recursos del Concello para inversión sobre un presupuesto de 17.367.000 euros, es decir, menos de un 2% han sido capaces de gestionar de los fondos propios para destinarlos a inversión. Eso es el resumen total de la gestión de este presupuesto. Para rematar, lo que reflejan estos presupuestos es un gasto corriente desbocado que se traga la casi totalidad de los recursos del Concello. Y menos mal que este año la recaudación de licio va a aumentar y que ustedes son incapaces de reducir los gastos necesarios y, como bien indica la interventora, en sus informes que acompaña a este presupuesto será necesario o reducir los gastos o incrementar los ingresos. Y en la Administración eso conlleva a una gestión frente a otras administraciones para incrementar las aportaciones de las mismas o seguir subiendo tasas e impuestos como parece que anuncian con estos presupuestos. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díez. Señor Ruiz, segundo turno de intervención, da la palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a facer agora unha valoración máis política e contestar un pouco as intervencións dos partidos da oposición. Empezando pola época do ano na que trouxemos os orzamentos, a historia é tozuda en este sentido, para a época de ano en que se traen os orzamentos con maiorías absolutas. Non teño aquí agora os datos, pero recordareinos no próximo pleno as maiorías absolutas e cando se traían os orzamentos en aquelas maiorías absolutas. Debe de ser un moi bo orzamento cando temos que recurrir a plans de contratación, a plans de subvencións estratégicas ou as plans de inversión a 3 anos para decir que é malo. Indicaron as portavoces que falaron antes das necesidades e o que elas dixeron eu multiplico por 5, porque son moitas as necesidades deste Concello, evidentemente que son moitas, en deportes, en os veciños, en viais, en beirarrúas, en carriles bici, multiplico por 5 e non sei se me quedarei corto. E temos aí proxectos para parar un tren, claro, pero os cartos son os que son, igual que na casa de cada un os cartos son os que son, e hai que atender o que hai que atender. E en este orzamento daba para isto. Eu supoño que agora, no período de alegacións, bueno, pois vostedes plantearán as súas alegacións dicindo que, bueno, que lle quitemos de aquí a estes, que lle poñamos ali aos outros. Espero ansioso esas alegacións e esas propostas de modificación do orzamento que nos queiran traer. Que non tenemos proxecto? Eu creo que sí, que os veciños creen que o temos e que o sacamos para adiante todos os anos. E o seguimos facendo co proxecto Enclave, por exemplo, para mirar polos nosos rapaces, do cual estamos encantados e gustosos de poder seguir levando a cabo, cas subvencións que lle damos este ano aos clubs náuticos, onde vamos da súa man, vamos a intentar poñer a Boiro como foco principal en canto ao turismo náutico, e etcétera, etcétera. Eu creo que sí creen os veciños que temos proxecto e pouco a pouco vamos a ser quen de sacalo para adiante. Fan mención á obra de Comoxo e, bueno, eu teño que recriminar ao BNG
claro, que me trae a obra de Comoxo, que me fale da obra de Comoxo, é que isto tiña que estar feito xa. Votaron vostedes en contra, acórdase. Votaron en contra da obra de Comoxo, e está aí grabado, eu recordei xa en infinidade de ocasións, e agora volvo a recordar. Señora Suárez, señora Suárez, non ten a palabra, fomos respetuosos, usted dixo o que tiña que dicir, e agora sea educada e escoite, pois venga, non ten a palabra, vale, venga. Por favor, non ten a palabra. Non ten a palabra. Mira, vostedes non a interrumpiron, xa vexo a democrática que vostede. Por favor, escoite. Gracias. Señora Suárez, cada un utiliza as ferramentas que ten á súa disposición para a súa conveniencia. Está claro. Está claro que vostede fala de que a obra de Comoxo ven aquí financiada con un suposto ampliación das transferencias do Estado que ainda non están aprobadas. Sí, pero tamén están incluídas na proposta un 2% de subida aos empregados municipales, que tampouco está aprobado, pero deixo calou a boca, verdad? Deixo non dixo nada. Eso non lle interesou dicilo, e tamén está incluído aquí neste orzamento. Entón, cada un utiliza as ferramentas que ten a súa conveniencia, usted as súas e eu as miñas, e vostede votou en contra da obra de Comoxo, cando lle planteamos no seu momento, que tiña que estar feita xa. Traémola agora, bueno, pois non quedou máis remedio que traela en este momento. Traela en este momento e desta maneira, porque si é verdad, como vostedes xa ben dixeron, que creo que foi en decembro, sobre o 15, entre o 15 e o 20 de decembro, a primeira vez que eu escoitei a ampliación das transferencias do Estado ás entidades locales para este ano 24. Estamos a 20 de xuño, e xa escoitei de todo. Que as iban a aprobar en decreto, que as iban a... Bueno, de todo, que despois das europeas, que despois das catalanas, de todo. Agora, mentre o Fondo de Compensación Local da Xunta de Galicia e as transferencias do Estado sigan onde están, e o IPC siga subindo, e nós levemos 13 anos cos impostos conxelados, a situación é a que e hai que repartir os cartos que hai, que non hai máis. Situación económica preocupante, efectivamente. Señor Dieguez, efectivamente, a situación para este Concello empeza a ser preocupante. Empeza a ser preocupante, acabo de dicirlo ahora mismo, levamos 13 anos sin subir impostos. Este ano mirei o IPC destos 13 anos e me salía un 27,30%. Que temos o gasto desbocado, evidentemente, 27,35% de subida de IPC. Para o gasoil, para a luz, para os servicios, para os mantementos, etc. O gasto está desbocado, bueno, evidentemente que está desbocado, froito da subida que todos estamos a sufrir. Froito da subida que todos estamos a sufrir. Haberá que poñer en marcha medidas para intentar corregir esta situación. Se o Estado ten a ben transferirnos máis capital, benvido sea. Se a Xunta corrige o Fondo de Compensación Local ou o Estado e a Xunta se lle ocurre empezar a mirar o do SAF porque pagamos os ayuntamientos o que pagamos, bueno, vou dar un dato, unhas contas que fixen xusto fai un momentiño antes de entrar no pleno. Capítulo de personal. Aprobamos o orzamento do 23 en setembro, a primeira vez. A diferencia do orzamento do 23 ao 24 no capítulo de personal son 700.000 euros. Fai 8 meses, Para os náuticos e para mieites metemos 300.000. Para o SAF, 250.000 euros máis. Concretamente, porque despois me sacarán nas redes dicindo que minto, 248.966. Aumento do capítulo de personal, subvención aos náuticos e subida do SAF, 1.258.926 euros, que é a mesma cantidade que temos adicada este ano a inversión. O sea, doblaríamos a inversión solo se non contempláramos estas cantidades que eu estou a decir aquí. Pero o persoal, evidentemente, que temos que subir, porque todos estamos de acordo, xa o dixemos, verdad? Os náuticos, ninguén dixo nada en contra, o sea que tamén todos estamos de acordo, e o SAF, bueno, pois aí estamos aguantando. Mentras a Xunta e o Estado
sigan igual, pois nós seguiremos tamén aumentando esta partida. Repito, 1.258.000 euros. Poderíamos doblar a inversión este mismo ano. Só con estas 3 partidas, que se me poño a buscar, seguro que atopo máis. Pero esta é a realidade. Esta é a realidade. Creo que son os bons orzamentos, creo que temos o proxecto perfectamente definido e os veciños confían en que o saquemos para adiante. Estamos contentos de chegar á situación na que estamos. O lavadeiro de Comoxo, o motivo que traíamos esa cantidade condicionada é porque igual en calquera momento dentro do Estado se nos fan un aumento das transferencias. E se non lo fan, xa está aprobada a obra para poder ejecutala. Agora, ímola a aprobar con maioría absoluta que temos. Agora non dependemos do bloque para sacarla para diante. Agora ímola a aprobar nós. E se dentro do Estado, o noso compañeiro, os nosos compañeiros, como vostede ben dixo, teñen a ben aumentarnos un pouco as partidas, solo co aumento do SAF, financiábamos a obra de Comoxo. Do SAF foron 248.000 euros desde setembro hasta ahora. E me parece que me fai falta 216 para a obra de Comoxo. Solo co aumento do SAF. Bueno, seguimos esperando. Outro día houve unha reunión da FEGAM ca Xunta, lo vamos a estudiar. Bueno, pois aí estamos, os concellos aguantando do Servicio de Axuda no Fogar cando non nos toca aguantar del. Nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto. Pero bueno, entiendo que este post tenemos que aprobar, este que viene reflejado. Exactamente. Vale. Es que era una de las cosas que entiendo que es condicionado todo a aprobar, que me imagino que es en septiembre, ¿no? Me parece que acaba, ¿no? Límite. Sí, vale. Era de ver. Bien, pasamos a votación deste punto número 1 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Abstencións? 2 abstencións. Votos en contra? 5 votos en contra, por cal queda aprobado este punto número 1 do orden do día. Pasamos ao punto número 2, e o expediente 6334/2023, aprobación do dictamen sobre a resolución de alegacións e aprobación definitiva da modificación puntual número 1 da RPT. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra, señor Suárez. Cando veu a aprobación inicial desta RPT xa votamos en contra dende o BNG. Entendíamos que era un parche, incluso o propio comité non estaba de acordo, e ademais, agora, con máis motivo para votar en contra, porque se hai unha RPT que solucionaría estes problemas votando no seu conxunto, que ademais xa foi presentada polo comité a este goberno, creo que están en período de estudio para ver se están de acordo con ela ou non, pois este parche que vostedes traen aquí para solucionar un problema coa excusa de non sei que sentencias judiciais, cando algunhas xa son de hai máis de 3 anos, pois evidentemente imos a votar en contra. E ao señor Ruiz pediríalle que non falte a verdade, que non minta, que non diga que nós votamos en contra da obra do lavadeiro do Comoxo, porque esa obra nunca veu aillada como tal a pleno, veu metida nun orzamento, no orzamento de antes das municipales. O que pasa é que vostede quería aproveitar esta obra para facer chantaxe ao BNG, quería facer chantaxe, tan está preocupadísimo por esa obra e quería tanto facela, é tan innecesaria, que vostede acaba de dicir que aprobaron o orzamento do 2023 no mes de setiembre cunha maioría absoluta, pero eu non vin que meteran vostedes a obra de Comoxo. O punto da orden do día é que cada un utiliza as súas ferramentas como quere. Ese é o punto da orden do día. Estou no meu turno de palabra e falo do que quero. Entón, pediríalle que non minta, porque nunca votamos en contra da obra. Votamos en contra dun orzamento co que vostede pretendía facernos chantaxe para que votáramos a favor. E xa digo, se tan preocupado estaba, porque vostede queda moi desacreditado cando sabemos que aprobou o orzamento do 23 no mes de setiembre con maioría absoluta e non meteu esa obra. Se non dixen nada da partida de personal é porque entendo que era unha partida flexible, porque onde estaba, se non que me corrija a interventora, se non estaba nunha partida flexible na que se poden facer outras achegas e non hai cartos, e por eso non dixen nada, é porque confío en que se lle pague aos traballadores, porque dicindo usted que tampouco ten cartos para pagar aos traballadores tampouco queda moi ben, quedou vostede un pouquiño peor, nada máis, gracias.
Gracias, señora Suárez, por Dios. Segundo turno, señor Ruiz. Sí, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Logo da aprobación inicial da modificación puntual da RPT, na súa exposición pública presentouse por parte do Comité de Empresa un escrito de alegacións. A proposta da alcaldía, tendo en conta o informe conxunto da Secretaría Municipal e da responsable do Departamento de Recursos Humanos, é estimar a alegación no sentido de corrixir o subgrupo onde teñen que estar incluídos os auxiliares da Policía Local e desestimar o resto de alegacións, digo, como dixen, en base ao informe conxunto que tiveron os concelleiros á súa disposición. Propónse, polo tanto, primeiro, estimar a alegación presentada polo Comité de Empresa do Personal Laboral do Servizo do Concello de Boiro en canto á corrección da guía de funcións debendo aparecer no cadro de funcións do posto de auxiliar da Policía Local o subgrupo C2, procedendo a desestimar as restantes alegacións. Segundo, aprobar definitivamente esta modificación da RPT. Terceiro, notificar o acordo dos interesados. Cuarto, remitir copia da aprobación aos órganos competentes. E quinto, indicar que contra este acordo poderá interpoñerse recurso contencioso administrativo. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Ten a palabra, señora Torrado. Sí. Efectivamente, isto veu a pleno. Eu xa, na aprobación inicial desta modificación da relación de postos de traballo, xa indiquei que había que ser máis ambicioso, que era tapar un burato, pero que o problema era moito máis grande, que era necesario facer un estudio completo de todas as necesidades existentes no Concello de Boiro en materia de personal. Hai departamentos moi carentes de personal e é necesario crear esas plazas. O decía no debate dos presupostos, hai un centro social de Cabo de Cruz pechado porque non haxa xente para abrir e para dar servicio en Cabo de Cruz e é necesario, e é unha poboación moi importante e ten o mesmo dereito que calquera outra poboación do noso Concello para contar con personal adscrito a ese centro social para a dinamización cultural do pobo, pero que en Cabo de Cruz, día Banqueiro, día o Departamento de Deportes, o Servicio de Consellería de Deportes, a municipalización da piscina municipal, que o que supón tamén vai a ser un reforzamento de personal municipal para levar a cabo esas funcións de promoción do deporte no noso Concello, determinados servicios como a cuadrilla de obras, como de servicios administrativos que é necesario dotar das plazas necesarias e a xente necesaria para prestar este servicio, e isto é un pequeno parche para, pois, de algún xeito, pois, tapar un pequeno buratiño. Tendo en conta de que o traballo e os deberes teñenos feitos o Comité de Empresa, que ten un traballo feito importante nese sentido, pois o que é importante é que tomen en serio ese traballo e que o traian a esa RPT o máis axiña posible ao pleno municipal. Non, decía no informe que con respecto á partida presupuestaria que existía como esa bolsa para facerse cargo desa nova relación de postos de traballo, non consta na intervención municipal, e digo literalmente, nin o documento definitivo, nin os cálculos dos que se saca esta cifra a que fan referencia. Por ese sentido, eu creo que modificar unha RPT no pleno de hoxe, que ademais non se admiten as alegacións feitas polo Comité de Empresa, están sin admitir só unha das 5 puntos que están aquí analizados, pois evidentemente non van a contar co voto desta concelleira cando é un traballo incompleto, cando é un traballo que non conta co respaldo do Comité de Empresa e que ademais evidentemente é necesario facer ese traballo máis exhaustivo e máis completo que dé por finalizado esas necesidades e actualizado esas necesidades de personal que ten o Concello de Boiro, non para o personal en particular, sino para dar un bo servicio aos veciños e as veciñas do noso Concello. Gracias, señora Torrado. Segundo turno de intervención, señor García Díez. Ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Nos imos a votar en contra, como non podía ser de outra maneira, sobre todo cando non ten o aval dos sindicatos, non? Xa dixemos, cando veu a aprobación inicial desta modificación de RPT, que se estaba traballando, anunciaron ustedes que estaba tan avanzada o acordo para
a modificación total da RPT, que non entendíamos esta modificación puntual. Xa lle digo, vamos a votar en contra e estaremos vigilantes porque esta modificación nos sirva para contrataciones digitales. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Ruiz, ten a palabra, segundo turno. Sí, a ver, aproveitar tamén para decir aquí públicamente agradecer o traballo que está facendo o Comité de Empresa para sacar adiante esa reforma integral da RPT deste Concello. Confiamos en chegar a bo porto e que esa modificación sea unha realidade o máis axiña posible, pero hai cuestións que hai que igual axustar con antelación e esta é unha delas. Hai concellos, e me consta que pleno sí, pleno non, levan modificacións puntuales da RPT, e aquí non é costumbre facelo, pero bueno, entendemos que era necesario facer este axuste, igual ainda temos que facer algún outro próximamente antes da aprobación da RPT no seu conxunto. Como digo, agradecer ao Comité de Empresa unha vez máis o seu traballo e confiamos en que nos estamos a poñer tamén da nosa parte todo o que podemos para sacar adiante esa relación o máis axiña posible. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Abstencións? 0 abstencións. Votos en contra? 7 votos en contra, polo cal queda aprobado este punto número 2 do orden do día. Bueno, nada, o de sempre, facer mención se hai algún grupo que desexa someter a consideración do pleno por razón de urxencia algunha moción, non? Bueno, pasamos a rogos e preguntas. Algún rogo de pregunta? Sí. Empezamos por orden, señora Torrado. Bueno, teño dúas preguntas e dous rogos. A primeira pregunta, que informes... Perdón. A primeira pregunta é que informes técnicos se realizaron para levar a cabo a corta das árbores no paseo marítimo. A seguinte pregunta é: cal é o motivo polo que o Concello de Boiro é o único Concello da Mancomunidade en non querer colaborar co rally do Barbanza, especialmente cando o maior número de pilotos desta comarca son de orixen de Boiro, son pilotos do Concello de Boiro, e se mideu o impacto económico que ten que esa proba se realizaba no mes de novembro e non había outros eventos deportivos que de algún xeito mitigaran económicamente o desplazamento e os gastos e o dinamismo económico que supón esta proba para o noso Concello. Como rogo, teño que facer varios. O primeiro é que se vai tardar tanto en levar a cabo a circunvalación da zona de Berres, que se leva xa falando delas desde fai uns anos, pois que se acometa unha actuación de mantemento nesa estrada de Berres. E por último, rogo, como xa indicaba no debate dos presupostos, hai unha obra xudicada no mes de marzo que é a dotación de parqué para as patinadoras e os patinadores do Club de Patinaxe Boiro, que cando se vai realizar e que se aproveita a época do verán para facer esta actuación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Unha pregunta que abarca todas. Cando se contestan as preguntas? Porque eu en varios plenos teño feito algunhas e ainda a día de hoxe hai varios meses xa e están sin contestar. Unha delas é o da Granxa de Cespón. Preguntei xa fai meses cando se iba a reunir co compromiso que lle dou a Concelleira de Medio Ambiente que iba a ir o señor alcalde de Cespón a reunirse cos veciños polo tema da Granxa. Non sabemos nada do tema, nin cando vai a ir, nin a xuntanza, entón pregunto. Porque, bueno, tampouco se me contestou. Tamén preguntei o mes pasado polo tema do cloro, dos criterios, e tampouco se me contestou. E como hoxe viñeron os orzamentos a pleno, non vimos nos investimentos que se iba a facer a cuberta da Galiña Azul, a miña pregunta é para cando se vai a acometer esa obra? E por último xa un rogo, que rogaría ao señor alcalde que sexa un poquinho máis respetuoso e que cando acaban de falar os portavoces, pois que non emita sonidos, porque aquí non se escoita, pero na casa sí. Entón, máis que nada para que non quede el mal tampouco. Gracias. Perdón, sonidos de...
O único que a única que grita é usted. Venga. García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias. Tengo varias preguntas. Bueno, me preguntan concretamente, parece que hay una solicitud para unos hidropedales en la playa de Barraña, para instalar unos hidropedales. Unas pedaletas, hablando en Román Paladino. Y bueno, parece que no tiene contestación y bueno, está ahí el verano y... Bien, esa por un lado. Después, bueno, nos piden aquí también, ya en la legislatura pasada habíamos acordado, parece que condecorar a Fran Alcalde y Alberto Alonso por la actuación de aquel en la vía pública, ¿no? Que detuvieron, bueno, hicieron una reanimación cardiorrespiratoria a un ciudadano y bueno, parece que su actuación sirvió para salvarle la vida, ¿no? Y después parece ser, yo esta no la conocía, me lo dijeron esta mañana, parece ser que el 7 de agosto hubo una parada cardiorrespiratoria también en la piscina. Tuvieron que actuar los socorristas, a mí me ponen aquí David Brais Nieto. Bueno, yo le digo, yo se lo traslado, así. Parece que incluso tuvieron que hacer uso de los desfibriladores y demás. Hombre, pues si no se le puede dar una medalla a esta gente, pero creo que si ha sido así, pues por lo menos el Pleno debe tener una consideración hacia estos dos trabajadores. Nada más. Gracias. Moitas gracias. Alguna pregunta máis, sugerencia, non? Bueno, pues nada, levantamos o Pleno. Moitas gracias.